de Ferrol, delegado Don Escuas Cruz Santiago, delegado de Aca y Río, por favor, mesa central. Delegado del Club de Karate Pereira, delegado de Escuela de Karate Narón, delegado del CICA.
Delegados de los distintos clubes que no han recogido obsequio, por favor, a la mesa central.
delegado coach de Allied View, delegado coach de Bunkai, delegado coach de Bushikai, delegado coach de Málaga, delegado coach de Naveiras, delegado coach de Agándara, delegado coach de Sian Narón, también de Escuela Karate Narón, del Barrio, del Caife, del Riverstone, del Reputado. delegado Don Barranco, delegado Econom Palma, delegado
delegado de Club SAC.
¿Hay alguno? Gracias, Víctor. Estoy listo, está por comenzar. Ahora reviso que las cámaras estén bien enfocadas. Pinta, acuda a mesa central. Pinta, mesa central.
Por favor, árbitro del ataque número 4, Fabio Pasolo.
continuación pasamos a entrega de medallas al modelaje de kata juvenil masculino avanzado, kata juvenil masculino iniciación, kata juvenil femenino avanzado, kata juvenil femenino iniciación, kata cadete masculino avanzado, kata cadete masculino iniciación, kata cadete femenino avanzado y kata cadete femenino iniciación. Por favor, los deportistas, medallistas, sitúense a un lado del podio. Medallistas de kata juvenil masculino avanzado. Sierra Soto, Armando Carrero, Bruno Carrero y Daniel Bruno
A continuación pasamos a entrega de medallas modalidades en masculino nivel avanzado. Entrega las medallas Pablo Diego Morena Gil, alcalde del Concello de Teruel. José Antonio Rodríguez Almeida, primer teniente alcalde del Patrimonio de Deportes. María Elena Castillo, Contralor en el sur contexto 0 horas. Tercer clasificado para Víctor García Bravo en segundo clasificado Virginia Rodríguez. En el tercer clasificado para la categoría Jacobo Casado Rodríguez. Todos ellos acompañados por esta razón de presidente de la Federación Galega. Terceros puestos para Noah Ulloa.
Preparando el combate femenino de iniciación, Sofía Miguel, Il Gro, Sara Daniela Medina. Sofía Miguel, Sara Fernández. Terceros puestos, Daniela Medina, Suárez. Femenino de iniciación, Elisa González, Ana Salón,
Por favor, las modalidades de kata juvenil, tanto nivel avanzado, sitúense en otoño. También preparado con un peso de nivel masculino menos de 36 kilos, nivel avanzado. Un peso de nivel masculino menos de 42 kilos, avanzado. Súbito masculino menos de 42 kilos, inferior. Súbito masculino menos de 42 kilos, inferior. Súbito masculino menos de 60 kilos, avanzado. Súbito femenino menos de 42 kilos, inferior. Súbito femenino menos de 52 kilos, avanzado. Súbito femenino menos de 42 kilos, inferior. Cabeza masculino menos de 52 kilos, inferior.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pablo Diego Moreda Gil, alcalde do Concello de Cedeira. Moi bons días, Pablo. Hola, que tal? Bo día. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Pois moitísimas grazas, a verdade que son grazas compartidas a vos por confiar no noso concello, na nosa vila, para organizar este excelente campeonato que se está a desenvolver e que nos está traendo unha experiencia nova cara ao noso concello, cara aos nosos deportistas. Bueno, o prazer é noso. De feito, Cedeira acóllenos da mellor maneira posible, xa que no día de hoxe contamos con 626 competidores, batindo así un novo récord de participación neste campeonato. Bueno, alégrome moitísimo de que Cedeira sexa ese lugar idóneo, ¿no?, donde se poida desenvolver estes campeonatos, como dicen antes, porque realmente tamén é unha localidade moi cómoda para vir coas familias, para que as familias disfruten do que é a nosa vila. Estamos agora mesmo nunhas instalacións deportivas rodeadas de outras instalacións deportivas, a 5 minutos do centro, a 5 minutos da praia, a 5 minutos de dar un paseo por calquer sitio especial e calquer rincón que temos aquí. Sen dúbida, isto é moito máis que un pabellón, ¿no? Está rodeado de diversas actividades, diversos recursos que podemos utilizar. Bueno, Pablo, gustaríanos saber que opina vostedes sobre o desenvolvemento deste campeonato. Pois estamos moi contentos, porque realmente Cedeira confía moito no deporte. Traballamos moito polo deporte, creemos que o deporte forma parte das nosas vidas e ten que formar parte da nosa cultura. A maioría, incluso dos concelleiros, somos todos deportistas ou viñamos do mundo do deporte e seguimos practicando deporte. E intentamos tamén dar visibilidade a deportes que se van fora dos estereotipos dos de sempre, o fútbol, o baloncesto, que hai deportes como o remo, como a natación, o triatlón, o duatlón, e incluso agora mesmo o karate, que queremos tamén visibilizar este deporte polos seus valores que transmite e porque tamén nos dá unha experiencia diferente, ¿no? E creo que é un premio moi máis que merecido aos anos de traballo que leva feito desde o clube. Pois sí, sen ninguna dúbida. Ademais, contamos aquí en Cedeira co seu club local, ¿no? O Club Escola de Karate de Cedeira. Gustaríalle compartir algúns elementos máis destacados sobre o seu club local? Mira, estou máis que contento porque sei que leva moitísimos anos traballando, moitísimos anos facendo un esforzo extraordinario, adaptándose a instalacións que agora vemos que temos unhas instalacións moi boas, pero que onde os últimos 10 anos lles demos un impulso enorme, non só estas, sino as que temos. E para eles tamén, pois é iso, sempre é un deporte máis complexo a hora de buscar patrocinadores, porque se sale dos deportes de sempre, non? E creo que está facendo un traballo excelente, creo que este campeonato vai dar un impulso máis grande, todo o meu orgullo a Kiko, a todas as familias que se involucran no día a día para participar e sobre todo a todos os deportistas e deportistas, aos que gañan e aos que compiten para que os seus compañeros cheguen sempre ás máximas cotas. Por suposto, de feito contamos neste campeonato con 18 participantes deste club local, e bueno, sumados a todos os que xa mencionamos antes, non? Con esta enorme cifra de participación. Porque ao final esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate, que ten como obxectivo principal a participación e dar lugar tamén a iniciación na competición do karate, non? Non solamente no Campeonato Galego Oficial, senón estas ligas sirven para promocionar os máis primeirizos, non? Neste mundo da competición. Sí, eso é moi importante, quero dicir, sempre ao final pensamos que todas as competicións ten que haber un gañador ou unha gañadora, pero non, todas as competicións que ten que ter moitísima participación, eso que se trata de inculcar os valores no deporte. A veces, cando somos máis novos e practicábamos deportes, claro, sempre só queríamos ganar. Agora, que xa estamos un poquinho maiores, seguimos practicando deporte, decimos que nos sigue gustando gañar, pero a verdade é que o que máis nos gusta é ver que xente participe. E por iso a min, eu sempre que lle dou moitísimo mérito a todas aquelas persoas que ao final non son as que se van a subir ao podio, senón as que co seu traballo diario, co seu entreno, coa súa disciplina, co seu compromiso, cos seus compañeras e compañeiros, consiguen que estes acaden grandes logros. Este tipo de campeonatos visualiza iso, entón o que vamos a ter seguramente que hoxe da xente tere que vai ter unha resposta moi positiva de estar aquí, vamos a conquerir que o día de mañán Kiko teña esa sorpresa de que o ano que ven, sin ver ser 18 nesta prova aquí en Cedeira, podamos ser 30, sería para nosotros un orgullo enorme. Por suposto, ao final o máis importante é disfrutar do camiño, non? E non só pensar no lugar final, verdad?
bueno, por outra parte, este tipo de eventos moitas veces son valorados únicamente co fin deportivo, pero vostede cree que este campeonato tamén pode supoñer un factor favorable para Cedeira, para o seu turismo? Sí, a ver, nosotros agora mesmo sabemos que promocionamos moito tamén o turismo a través do deporte, é dicir, ve moitísima xente a Cedeira polo tema do deporte. Aquí no verán pues, organizamos todo tipo de eventos, de campeonatos galegos de duatlón, de triatlón, regatas de traineras, bueno, pues actuamos probas do circuito nacional de volei praia, tenis praia, campeonato de pádel, outro campeonato de volei a nivel de campos da federación. Bueno, quero dicir, estamos abertos a todo. Está claro que este tipo de eventos o que favorece tamén é que persoas do entorno da comarca veñan a Cedeira, que xa venen pasar o fin de semana, puedan a través deste deporte visualizalo, a través deste deporte e outros deportes poder participar en outras actividades que teñen relación co turismo. Aquí agora mesmo somos Xeoparque, somos o segundo xeoparque que hai en toda Galicia por dentro, o xeoparque de Montañas do Courel, fermoso que temos na provincia de Lugo, e somos o 17º de España, é dicir, estamos certificados pola UNESCO, levamos 9 anos traballando, e o tema do xeoparque é disfrutar a través da xeoloxía, da naturaleza que temos e de todo o que temos, é dicir, da arqueoloxía, da xeoloxía, da ornitoloxía. É dicir, Cedeira, agora mesmo os pais que están aquí na grada, en 5 minutos están na praia, en 5 minutos están na montaña, ou 5 minutos están na praza ou tomando algo nun restaurante. Entón, creo que temos unha vila ideal para poder desenvolver este tipo de actividades e hoxe cun tempo fantástico, que a verdade que encargámoslo, non é que viñera polo azar, pero bueno, ao final hasta o tempo nos acompañou. Pois sí, a verdade é que todos os factores reman ao noso favor neste campeonato. A climatoloxía é excelente e, bueno, así tamén nos permite disfrutar un poquinho máis de todos os factores que nos ofrece Cedeira, que non son poucos. Tras ter a oportunidade de visitar estas terras, unha cousa na que todos estamos de acordo é que Cedeira ten un encanto especial e de seguro que todos os karatecas galegos que están hoxe aquí as súas familias estarán encantados de volver noutra ocasión. Sí, a ver, eu estaba antes na entrega de premios e recordo unha chica de Ribadavia me dixo porque me levanté a 7 da mañá para poder vir para aquí, no? E tamén me gustaría, pues eso, que coas familias que disfruten de Cedeira. Cedeira ten unhas paisaxes fantásticas, Cedeira, San Andrés de Teixido, que é o segundo centro de peregrinos máis importante de Galicia para Santiago, onde que para os galegos é o máis importante. Ou a Garita de Herbeira, que está situada no acantilado máis grande da Europa continental, a 600 metros de altura, no? Hoxe é o día fantástico para ir velo, tamén pois, animo a que se queden a ver o atardecer, a posta de sol que vai haber en Cedeira, ou incluso tamén nos povos que temos ao redor, que tamén son povos moi fermosos, é dicir, Cedeira o bon que ten que está aquí situada e temos un enclave turístico con outros concellos que bueno, estamos moi orgullosos do noso patrimonio, o cal debemos dar a coñecer, preservar para que en un futuro as futuras xeracións disfruten dele. Por suposto. E bueno, neste caso, os karatecas galegos somos uns privilexiados de poder disfrutar Cedeira e de seguro que todos o aproveitaremos estar aquí ao máximo, Pablo. Pues esperemos que todo vos vaya moi ben hoxe, o ano que ven pues, nos volveremos a ver. Si todo vai así e que ao final pues, esta experiencia tan enriquecedora para vos como está sendo para nós, Cedeira sempre recibirá con brazos abertos a Federación Galega de Karate. Pois moitísimas grazas, Pablo, o prazer será noso de volver aquí e dende a nosa federación. Por último, gustaríamos agradecerche o teu espectacular traballo como alcalde de Cedeira. Esperemos que nos acompañes no próximo ano. Grazas, a verdade é que sempre o dicen, para min o deporte forma parte da miña vida, para min o deporte é unha forma de vivir, é unha forma incluso de traballar. E teño moi claro que unha das prioridades más grandes que vai ter Cedeira, despois dos servicios sociais, despois de cuidar aos nosos maiores e cuidar aos nosos pequenos a través do deporte. Moitísimas grazas pola tua entrevista, Pablo. Ata a próxima.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Pernas Díaz, concelleira do Rural de Cedeira. Moi bons días, María. Bos días a todos. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Gracias a vos por estar aquí, porque isto é moi importante para o noso povo, co cal o menos que podemos facer é axudar e colaborar en todo o que se poida. O prazer é noso, María. Bueno, contanos, gustaríanos saber a túa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato aquí en Cedeira. Mira, isto é importante para os nenos, porque os nenos teñen sempre unha disciplina, os deportistas teñen unha disciplina que despois levan a súa vida e é moi importante para eles. Este pobo, gracias a todos os que temos, pues, é un pobo de deportistas e estamos moi orgullosos delo. Conseguir ter este campeonato aquí é un logro que tuvo o noso clube, un clube que leva casi 20 anos aquí, que ten máis ou menos 40 nenas e nenos, e que hoxe está participando en este campeonato de 18. Estamos moi orgullosos deles. Para nós é un orgullo poder colaborar en todo o que poidamos. Pois sí, ademais, o karate galego foi aquí acollido en Cedeira de maneira triunfal. O sea que, bueno, como todos sabemos, batimos un récord de inscripcións con nada máis e nada menos que 626 participantes. Sí, repito, un orgullo para o povo, un orgullo.
A continuación, el tocado 3 final del Unicaja femenino menos 61 inferior. Abril Cortés. Ana Rafael.
Enlace Natami número 4. Enlace Natami 4.
Sí. Todos os medallistas das categorías cúmite juvenil masculino menos de 48 kilos avanzado, cúmite juvenil femenino menos de 37 kilos avanzado, cúmite juvenil femenino menos de 42 kilos avanzado, cúmite cadete femenino menos de 61 kilos avanzado e cúmite cadete femenino menos de 61 kilos inferior.
A continuación,